Solicitude xenérica. Probablemente o procedemento da sede electrónica que máis usamos os docentes. Sede electrónica que modificou totalmente a súa apariencia, e ese é o motivo polo que actualizo un dos tutoriais que xa teño na canle, que é o da solicitude xenérica. Así que 5 anos despois vou vos falar de novo da solicitude xenérica. Intro e polo vídeo. Na sede electrónica hai unha serie de procedementos aos que se pode acceder no menú de trámites, guía de procedementos e servizos, que teñen un código específico. Para buscar os que nos afectan como docentes, podemos filtrar polo Departamento da Consellería de Educación e aquí atoparemos procedementos como os intercambios provisionais ou permutas, as axudas de gastos por asistencia a actividades de formación do profesorado ou a inclusión en listas de sustitución. Ademais de todos estes procedementos, hai un que usamos moitísimos docentes, que é a solicitude xenérica, que nos permite facerlle chegar á administración documentación cando non temos un procedemento específico como os que vistes anteriormente. Podedes empregala, por exemplo, para enviar o B2 que vos habilita para impartir prazas bilingües, para solicitar unha licenza de asuntos propios, para pedir os permisos de maternidade ou paternidade, o permiso parental, o permiso por matrimonio, calquera reducción de xornada ou excedencia, ou, por exemplo, a documentación xustificativa de tervos presentado ás oposicións noutra comunidade autónoma. Para enviar unha instancia xenérica, unha vez dentro da sede electrónica, debes buscar no menú de trámites a opción de solicitude xenérica. Agora, tes que pulsar onde di tramitar en liña, e aquí escoller un dos métodos de identificación, chave 365, DNI electrónico ou certificado digital, ou clave. No meu caso, vou usar a chave 365. Acepta todos os avisos que che saen en pantalla e xa estarás na primeira pestana de completar formulario, onde en primeiro lugar deberás comprobar todos os datos da persoa solicitante e despois cubrir os pon solicita. Así que revisa ben que os teus datos persoais son correctos, selecciona o tipo de notificación administrativa que desexas e, só no caso de que realices a solicitude en nome dunha terceira persoa, cubre aquí os seus datos. Unha vez que remates de comprobar os datos, pulsa en paso seguinte para completalos pon solicita. En asunto relacionado, resume o obxecto da túa solicitude. No expón, argumenta sobre a túa solicitude. E no solicita, concreta a petición. Tamén, no caso de que a túa solicitude xenérica estea relacionada cun procedemento ou expediente xa existente na sede electrónica, podes indicalo neste recadro. Se non tes claro este dato, non te preocupes e simplemente deixo en branco. Na sección de comprobación de datos, autoriza a consulta do teu documento de identidade. E por último, selecciona o destinatario, que no caso dos docentes case sempre vai ser a Consellería de Educación no primeiro despregable e no segundo, ou ben, a Dirección Xeral de Centros e Recursos Humanos ou o Departamento Territorial da provincia onde prestes servizos. Unha vez que remates de cubrir os pon solicita, pulsa de novo en paso seguinte para acceder á pestana de anexar documentación. Aquí, se precisas achegar documentación coa tua solicitude, poderás facelo pulsando en engadir documento. Ponlle un título, pulsa en continuar e agora examina o teu PC na busca do documento que queres achegar. E cando o selecciones, automáticamente se subirá á sede. Sobre o documento que acabas de subir, poderás realizar varias accións, como editarlle o título ou eliminalo. Cando remates de achegar a documentación, pulsa en paso seguinte para chegar á última pestana de asinar e presentar no rexistro. Aquí podes revisar a solicitude que vas presentar e a documentación xustificativa. E unha vez feito, podes pulsar en asinar e enviar. Se como a min te identificaches coa chave 365, verás este cadro, onde debes introducir o código que recibiches no teu teléfono e, en caso contrario, sigue os pasos que o sistema de identificación que escolliches che indique. Unha vez presentada a solicitude xenérica, poderás descargar unha copia desta solicitude e tamén unha copia da presentación de instancia no rexistro electrónico. Espero que o vídeo che fose de axuda e, como sempre, vémonos no seguinte.